Ah, no, hacemos como el otro día, pero yo digo porque se escuche bien en la retransmisión. Aquí, mira, se escucha ruido de ambiente, no sé dónde viene. No sé si será algo de aquí. Mira, ahora ya no escucho nada al activar eso. Hola, hola, hola. Hola, moi bons días, benvidos a esta retransmisión de streaming do terceiro día no pabillón do Gatañal, en directo dende YouTube, dende Balonmán Cangas TV, donde vamos a presenciar a gran final, por así dicilo, desta fase de ascenso de a División de Honra Plata Femenina. Campería dos Chata Balonmán Cangas, e Vera Escuba Loia, xóganse o todo polo todo. Está conmigo, acompáñame Adrián Pumar un día máis. Moi bons días, Adrián. Bons días, nada, un placer estar aquí neste día grande para o club. Pois efectivamente, hoxe pode ser un día histórico para o conxunto galego, xa que ningún equipo senior feminino chegou á categoría nacional. Estas rapazas, as bravas do país, poden facer historia en fronte a un equipo moi duro, moi rocoso como é Vera Escuba Loia, a punto de sacar o partido. Comeza o pase, o soño o ascenso para a División de Honra Plata Femenina. Xoga o balón Vera Escuba Loia. Vemos como se saúda primeiro. Bueno, Pumar, que nos podes contar deste equipo de Vera que estuveche mirando estos días? Bueno, é un equipo, creo que similar ao que podemos ver no seu primeiro equipo en Liga Iberdrola, non? Un xogo veloz, un xogo rápido, buscan darlle velocidade ás súas accións, buscan correr, contragol, segunda oleada. Probablemente ese é o equipo con maior velocidade de balón desta fase de ascenso, e penso que quizáis o favorito, pero bueno, aquí o Gatañal sempre equipara as forzas, de seguro que vai ser un partido duro. Perfecto, pois vemos agora como xoga o balón xogadora número 6, Helene Vázquez, coa súa central Amaya Zoletti, e adentro, primeiro gol do Vera, 0-1 marcador cando se cumpre o primeiro minuto de xogo. Laura Magdaleno para Iri Augusto, chega o balón a Laura Barros, adentro Laura Barros, intercambio de golpes do conxunto e ambos conxuntos. E bueno, como estás mirando tamén o equipo local, o Balonmán Cangas, nestes dous partidos que son? Gústame sobre todo o que acabamos de ver un equipo que queira correr, sacar rápido ese contragol, atacar os cambios ataque-defensa do equipo vasco, e a verdade é que xogaron moi ben buscando esa superioridade numérica polo lado esquerdo. Atención, novo gol de Amaya Zoletti, vaya golazo desta xogadora que sale a dous. Vamos a ver ahora, balón para María Cancelas que non erra. Vaya intercambio de golpes nestos primeiros minutos. Está Cangas xogando moi ben os contragoles, atacando eses cambios de ataque-defensa de Vera, e penso que Nayara ten que dar un pasiño adiante para tocar aí a Amaya, que está chegando a 9 metros, lanzar moi cómoda. Sí, quizáis Nayara, o partido que piso onde, non a destacar no centro da defensa, gañando absolutamente todos os duelos un para un, mentras vemos o primeiro erro de lanzamento das xogadoras vascas. Falta de pé de Anastasia e volta a empezar para Vera. Como decíamos, que importante vai a ser esa defensa central, non? Sí, sobre todo porque nestas primeiras accións están xogando Vera moitas accións directas aí sobre o centro, e vese que as tres xogadoras de primeira liña teñen bo lanzamento exterior. Cando vemos agora o 2 para 2 xogado moi ben e finalizado por Irati Azcue, que bo xogada co pivote, e vemos aí Anastasia, tarxeta amarela para Helene Vázquez, xogada un pouco contundente, pero bueno, é a defensa que nos temos que esperar tanto de ambos conxuntos, non estánse xogando moito. É unha final polo ascenso, aquí é o partido máis importante da tempada para os dous equipos, non hai segundas oportunidades, entón hai que deixalo todo na pista. Mientras vemos xogando Balonmán Cangas por mediación de Laura Magdaleno, que penetra, parada agora de Naroa Zabala, primeira intervención das porteiras neste encontra. Xoga Vera para poñer o 2-4 no marcador. Bueno, tamén hai que destacar o que dicías, no?
ten unha velocidade de balón moi rápida o conxunto vasco e van a ter que estar moi atentas, salir moi ben o impar a defensa de Cangas para poder controlalas, non? Sí, sobre todo estar rápidos de pernas, facer os cambios do oponente agora, como nesta situación, porque senón imos chegar tarde, como lle pasou agora a Nayara, e aí é onde nos gañan os espazos en zonas exteriores. Efectivamente, moi ben aproveitado agora por Ainara López ese cambio do oponente, 2-4 no marcador, o Gatañal se entrega as súas bravas do país, e move o conxunto galego por mediación de Laura Magdaleno, Anastasia Doder, mentras vemos que marca xogada a central de Cangas, unha das xogadoras sin dúbida destacadas desta fase de ascenso. Vai forte Anastasia, continúa para Laura, xoga balón Anastasia, vamos a ver Iria, que tamén fixo un partido moi destacable onte, conecta co pivote, non é quen, e xoga a liña Nayara, xoga rápido Vera Vera, aí vai o lanzamento adentro de Amaya Zolezi, novo gol da xogadora da central vasca que xa leva 3 goles e un paso pivote, vai a ser unha das xogadoras a destacar. Está moi cómoda Amaya, nótaselle porque está lanzando con moitísima seguridade, e bueno, aí hai que estar máis atentas, dar un pasiño adiante, contactar máis, non deixarlle chegar tan cómoda esas posicións de lanzamento. Mentras vemos como apreta o Gatañal as súas que están en ataque, todavía non están collendo esa soltura, no, que víamos nos primeiros goles do partido polos extremos. Elas aí no centro están defendendo moi duro e quizáis está o Cangas moi empeñado en atacar por aí. Mentras vemos a primeira parada de Alba Mera, primeira parada da porteira redondelana do Balomán Cangas, que anima os seus e activa o equipo e a afección canguesa. Hai que pensar que este vai ser un partido longo, que vai durar 60 minutos polo menos. Teñen que ter tranquilidade agora nestes 5 minutos que as cousas en ataque non están saindo ben, estar máis duras atrás, gañar seguridade defensiva e pouquinho a pouco ir asentando o partido. Pois vemos o primeiro erro na circulación de balón de Vera Vera, moi boa defensa asustada de Cangas, xoga Laura con Anastasia buscando ese 1 para 1 característico, chega Iria, balón para Iria, recibe Nayara, volta a empezar. Pois sí, a ver si se colle esa soltura que nos permita comenzar a facer goles, que non se distancie no marcador e manterse en partido en todo momento. Como ti dices, queda moito partido, pero hai que estar enganchados desde o minuto 0. Golpe franco ahora de Laura Magdaleno, estaba fora da súa posición Alba Mera. Vemos Cangas que cambia a 5-1. Imagino que para intentar facer que Amaya xogue un pouco máis lonxe desas zonas de eficacia de lanzamento, a ver como se adapta agora o equipo vasco a esta nova situación defensiva. Pues vamos a ver como surtirá efecto esta defensa de Cangas, mentras Amaya sigue penetrando. Moi boa defensa ahora de Nayara, moi boa axuda, eso que se lle pide a xogadora que comanda o centro de defensa de Cangas. Xoga Amaya que sale por fora. Que delicatese, que gol de Amaya, cuarto gol no partido. Que importante está sendo esta xogadora no xogo do Vera Vera, e pon o máis 4 no marcador para Vera Vera. Mentras vemos o tempo morto solicitado por Dani Malvido, para as indicaciones asustará un pouco o seu equipo para evitar que se marchen nestos primeiros compases de partido. Sí, sobre todo penso que lle está costando a Cangas o ataque posicional. Está Vera Vera nunha defensa 6-0 moi rocosa, moi dura, contactando moi ben, está costando a Cangas mover o balón. Penso que por aí teñen que ir as correccións de Dani, ter un poquinho máis de paciencia, elaborar un poquinho máis, o que falábamos, asentar un poquinho atrás cando as cousas se poñen complicadas. O mellor para gañar confianza é estar fortes en defensa, recuperar balóns e pouquinho a pouco a diferenza irase recurtando. Pois veremos como se desenrola esta parte, este segundo tramo de primeira metade. Dani que apreta as súas xogadoras, o público que se entrega, que non quere dar o brazo a torcer en ningún momento, e volta a empezar para o equipo cangués. Veremos, como dicía Pumar, como sale o equipo
despois desta arenga de Dani. Tamén hai que destacar que en ningún momento desta fase Balonmán Cangas prácticamente se viu por debaixo no marcador. Claro, é unha situación nova nestes 3 días, estar por debaixo do marcador, e o equipo tamén ten que adaptarse, saber sufrir, porque quen quere ascender non o fai sen sufrir, aí é onde temos que estar. Augusto, que gol de Iria Augusto. Que golazo de Iria Augusto, que importante van a ser esos lanzamentos exteriores cunha defensa tan forte, tan potente como a de Veravera. Soga o balón, Amaya novamente, penetra Ainara López e pasos. Pitaron os árbitros Atención, exclusión. Pitaron pasos, pero con este ruido non se escoitou, un pouco rigurosa, creo, a expulsión, porque verdadeiramente non se escoitou o silbato de ningún dos árbitros co ambiente que hai no pabillón. É certo que pitaron pasos, que a xogadora lanzou, pero bueno. Sí, quizáis un pouco rigurosa esta exclusión de... Teñen que entender que o ambiente que hai hoxe no Gatañal é espectacular, e susto sucedeu a acción no lado da bancada da Marea Azul, e, bueno, que iso dificulta todavía máis a escuitarnos. De feito, a nós nos escuita escuitarnos entre nós, imaginade vos ali na esquina. Só o balón Nayara, que entra no campo, apóiase en Uxía. Nayara, Laura Madaleno para Iria que busca o hueco, atopa o Nayara. Importante ser eficaces nesta superioridade numérica para recurtar e intentar despois coa defensa 3-3, que imagino que fará Cangas, recuperar algún balón e acercarse. Cando non atopa agora a conexión Laura con Nayara, veremos tamén o que se atopa Dani nesta defensa en superioridade. Vemos que repite os réditos que lle deu de maneira tan exitosa estes dous partidos esa defensa 3-3. Unha xogadora máis, vai a forzar as perdas de balón do equipo vasco, e agora para Alba Mera. Equivocouse Alba, precipitouse un pouco porque xa estaba case a porteira na portería. Hai que evitar estos erros de balón. Sí, teñen que ter paciencia, entender que 3 goles non son nada, e cando se recupera un balón non podemos pretender recuperar esos 3 goles nun ataque, hai que ir pouquinho a pouco. O importante é facer boa defensa e despois non precipitarse, acabar en situacións de lanzamento, obligarlles a elas a que sintan tamén a presión un pouco de Cangas, non? Aí precipitouse Alba, non tanto polo lanzamento, senón porque estábamos cunha xogadora máis. Efectivamente, hai que guardar cada balón como euro, pouquinho a pouco. Queda moito partido por diante todavía, estamos no minuto case 10 desta primeira metade. Quedan todavía 50 minutos de xogo, mentras xoga Veravera por parte de Helene Vázquez. El lanzamento ahora potente, pero recupera o balón o conxunto de Veravera. Lanzamento de Amaya, non pita nada, pouco lesiado. Xoga o balón Laura Magdaleno con Iria Augusto nesta segunda oleada. Perde o balón Iria. Veremos agora como se soluciona esta superioridade, que non está tendo réditos esta superioridade non está sendo igual de fructífera que as que vemos mirando nos partidos. Está Cangas xogando moi precipitado, non? Quizás os nervios do partido están a pasar factura. O feito de comezar con esa desventaxa están facendo que Cangas queira recuperar moi rápido, e ao final nestes momentos o que hai que ter é a cabeza fría, xogar con calma, ir ao plan de partido que seguro que teñen ben preparado, e confiar no que levan facendo moi ben estes 2 días. Efectivamente, mentras víamos o gol número 7 para Veravera, unha conexión entre Aicea, Urreta Vizcaya e a súa pivote Irate Azcue, seu segundo gol no partido. E xoga Cangas para intentar reducir esta distancia de 4 goles neste momento. Vemos aí como se empeña con dureza a defensa vasca, intenta conectar Anastasia con Uxía, non foi quen de conectar. Golpe franco. Están xogando accións moi directas sobre as súas centrales defensivas, e elas aí están moi duras, moi duras. Tanto Mientras vemos o gol de Anastasia, gol en apoio da xogadora canguesa de Anastasia Doder. Pon o 4-7 no marcador. Segundo gol dende fora de 9 metros no equipo de Cangas, que como xa adiantábamos antes vai a ser moi importante, xa que vemos como se emprega con dureza o equipo vasco.
Balón para Elene Vázquez con Amaya. Elene buscando un para un con Nayara, lanzamiento y adentro. Gol de, en este caso, de Amaya novamente. Non puido fazer nada Alba Mera. E agora hai cambio de cromos, xogando con Nayara no centro e Laura Magdaleno lateral esquerdo. Veremos as dúas xogadoras probablemente máis destacadas de Cangas nestes dous primeiros partidos, Nayara e Laura, que serán as encargadas de dirixir os ataques de Balonmán Cangas. E vemos a Anastasia. O que estamos falando, están buscando ese centro de defensa. E aí tanto Elene como Irati están moi duras traballando, teñen que buscar estas zonas de fora, non? E vemos agora como Anastasia foi quen nesa saída ao impar que non conseguiu robar o equipo de Vera Vera. E aí sacou petróleo Anastasia Doder, vai a lanzar os 7 metros Laura Magdaleno, que xa leva uns cuantos e tan só leva un erro no primeiro partido. Unha verdadeira especialista porque non lle tembla o pulso. Laura contra Naroa, Naroa contra Laura. Pita o árbitro, primeiro amago, parada de Naroa. Conseguiu enganar a xogadora de Cangas. Segunda parada do partido para Naroa. E volve, mantén a defensa Dani do 3-3, mentras se une a xogadora número 8, Libes Arriegui, a outra pivote que ten o equipo vasco, para intentar conectar. Atención, que robo balón. Non hai porteira. Lanza Laura Magdaleno, adentro, ahora sí. Estos goles que lle deron moita confianza no primeiro partido. Gol fácil e nervios para o equipo de Vera Vera. 5-8 e o pabillón se entrega absolutamente as súas bravas do país. Comezou Laura algo imprecisa, con algún erro de lanzamento, algún error de pase, a ver si este gol lle axuda a coller confianza e a que vexamos a Laura destes dous partidos, non? Porque é moi importante para o equipo que ela poida estar ben, a ver si lle sirve para crecer no encontro e con el o equipo. Efectivamente, dirixir este equipo, atención agora o gol de Elene Vázquez. Sí que é verdade que están facendo moitos goles, a igual a defensa non está suficientemente apretada como debería. Bueno, son os riscos que se corren ou abrir a defensa sendo unha máis, non? Os espazos de defender son moi grandes, algún pequeno despiste individual pois pode acabar en gol. Penso que teñen que seguir con confianza, esa defensa 3-3 está lles a dar moito máis do que lles está a quitar, e por tanto seguir, queda moito partido aínda. E vemos a Uxía que lanza, nova parada de Naroa, o lanzamento de Uxía Fernández, mentres vemos que está moi acertada a porteira de Vera Vera. Está lle costando entrar un poquinho máis a Alba, pero bueno, como ti dicías, o partido é moi longo e seguro que volve a ser unha das protagonistas como no primeiro día. E aí a temos, parada de Alba Mera, o lanzamento de Amaya, que está moi participativa, vai a ser unha das xogadoras a seguir durante todo o encontro. Polo que se mira tamén é unha xogadora que parece ter moita experiencia, non? Sí, seguramente é esa das xogadoras con máis peso no equipo, non? Que xa non só no xogo, senón tamén pois dentro do vestiario, a nivel de veteranía, de experiencia. Nótase que é unha xogadora que está un pasiño por encima en moitas cousas das demais. Está a manexar moi ben os tempos do partido, mandando as súas compañeiras. Vai ser moi importante controlar o seu xogo. Porque que importantes son este tipo de xogadoras nun partido como este, ¿no? Con tanta presión e tanto. Sí, porque estamos vendo que Cangas, que é un equipo pois moi novo, que falábamos o primeiro día, non? Xogadoras moi novas, falta o mellor esa experiencia, esa veteranía de xogadoras con máis tempadas en estas categorías que bueno, en partidos como se transmiten tranquilidade, a súa confianza ás súas compañeiras. Pero bueno, vemos que de momento o partido está agora igualado. Creo que Cangas está máis segura con esta 5-1, máis cómodo, e por aí é por onde temos que crecer, intentar enlazar un par de boas defensas con efectividade en ataque e apretar aí o marcador. Mientras aí vemos xogar como se emprega con dureza Nayara Costas, e vai a ver por ese exceso de intensidade a primeira exclusión para Balonmán Cangas. Bueno, un pouco innecesaria aí esa acción de Nayara, xa tiña o golpe franco feito, están en 16 metros, unha xogadora que vai de espaldas a portería. Penso que foi un erro na toma de decisión,
produto da intensidade das gañas que lle pon sempre aí en defensa. A seguir, ese é o nivel de intensidade que ten que ter o equipo atrás. Se isto sirve para manter ese nivel, pois perfecto. Temos aí o lanzamento, gol de Aicea Urreta Vizcaya, polo pau corto de Alba Mera, que pon o 6-10 no marcador. Vemos que agora na inferioridade vai entrar Laura para facer esa labor, digamos, de comandar, como falábamos antes da Maia, unha xogadora desas características tamén, con liderazgo, con gañas de ter o balón e con ganas de facer xogar as súas compañeiras. E Bairia que intenta entrar oco como antes, intenta lanzamento, moi ben defendido ahora por Olaya Eliceaga, e vai sacar o balón Nayara Pereira. Bueno, hai que ter paciencia ahora, está Cangas xogando cunha xogadora menos, que pase o tempo, intentar buscar unha acción positiva de lanzamento, un golpe franco para xogar como é esta situación, e agora que poidan ir a buscar tanto Iria como Laura. Mentre vemos o aviso de pasivo das xogadoras, vai a buscar Laura o lanzamento, vai arriba Laura directamente fora, está tendo algunha imprecisión José Laura, pero todavía queda moito partido, hai que seguir, hai que traballar. A fase de Laura está sendo intachable e así vai seguir sendo de seguro. Vemos que está a piques de recuperar Cangas tamén. Estábamos un poquinho cerca, ahora se poden volver a marchar, pero esta defensa moi importante en inferioridade, intentar conseguir un éxito defensivo e non, gol de Helene Pérez. Parece que tamén o xogo de Veravera se está centrando, polo menos a nivel ofensivo, en tres xogadoras, por así decirlo, non? Na extremo esquerdo Aicea, en Helene e en Amaya. Sí, sobre todo que están facendo que están xogando moi seguras, están xogando con moita tranquilidade. Agora esta superioridade numérica xogaron moi ben as dúas accións. Penso que a diferenza está aí, non? Cangas non está con esa confianza destes 2 días atrás, está se notando tamén nos lanzamentos, que non están escollendo bons lanzamentos, e aí un pouco a diferenza no marcador vaise por aí, non? Teñen que estar tranquilas, seguir atacando e seguir defendendo. Os partidos teñen parciais, teñen que seguir confiando en que vai vir o parcial positivo e que poden recurtar o marcador, e aínda queda moitísimo partido por xogar. Efectivamente, moito partido por delante, minuto 8. Xoga balón Laura, continuación para Antía Vilariño e adentro Antía Vilariño. Que boa continuidade de Laura e que golazo de Antía Vilariño. Aí era o que me refería eu, non? Estaban buscando moi directas ao centro da defensa de Veravera para querer acabar por aí, e penso que o camiño está en ir a buscar ese centro para atraer impares e xerar superioridades pola zona de fora, como fixeron agora, non? Ese 1 para 1 de Iria, a continuidade, chegantía, acción moi boa de lanzamento, e por aí por onde hai que crecer. De novo gol agora de Veravera, que está topando portería con demasiada facilidade. Hai cambio na portería, entra Irene Ríos, séntase Alba Mera, entra no campo Nerea Taboas, unha xogadora, como ti dicías ben o Benres, moi móvil, que pode facer moito dano a esa defensa de Veravera buscando os espazos. Moi ben xogadora por parte de Cangas, escapa o balón a Uxía, boa selección de lanzamento, pero foi o bote un pouco alto. Sí, está Uxía lanzando un pouco precipitada, leva 2 lanzamentos a tempo 1, casi non está tendo tempo de ver a porteira, ten que confiar un pouco na súa calidade e lanzar como sabe ela, que ten unha man espectacular dentro do extremo. Mientras vemos o gol de Ainara López, xoga rápido Cangas, reclamaba a bancada vasca pasos, pero non foi así, sigue o partido para Cangas. Penso que Cangas o que lle está pasando é que os erros de ataque os están lastrando e os están levando a defensa, non? Teñen que seguir confiando, que aínda que se erren eses lanzamentos, a xogada anterior estivo moi ben xogada, a circulación de extremo, moi ben traída a continuidade, Uxía lanzou con moitísimo espazo, é un erro de lanzamento, e teñen que seguir confiando en que están xogando ben, e sobre todo que non lles pase factura atrás. Estou botando de menos eses golpes francos, non esa contundencia que estaban mostrando estes partidos atrás. Penso que teñen que facer máis golpes francos, frenar máis a mobilidade de balón de Veravera e ir gañando confianza acción a acción.
Pois vamos acción a acción a ver como se desenvolve. Chega o balón ao Uxía no extremo, conecta con Anastasia, aí vai Nayara, volve para Anastasia, o balón para Nerea Taguas, que non foi que de abrirse oco. Falla intensidade da defensa de Veravera, que acertadas están mentre o árbitro levanta o brazo de pasivo. Están agora unha máis Cangas, están moi empeñadas en xogar un para un. O que hai que facer é fijar e pasar. Esa chega a continuidade sola, que son unha máis, non fai falta pelesar nin ocecarse. Creo que Cangas está moi ocecada, non están atopando as accións sincelas. Nos vemos como o equipo, o banquillo de Veravera sabe da importancia deste balón, como apretan e como o Gatañal responde tamén, apoiando as súas. Ambiente totalmente ensordecedor aquí no Gatañal. Recupera o balón agora Cangas, balón de Nayara para dentro, e aí temos, revive o público de Cangas con este gol de Nayara. 8-13 no marcador, máis 5 para Veravera Cubaloia, pero a bancada que vemos que non se rinde, que anima, que busca dar folgos ao seu equipo, porque este tamén pode ser un partido, a pesar desta distancia de 5 goles, que pode ser moi emocional, non? Pode xogar tanto para ben como para mal esa parte de xogar na casa. Sen dúbida, e seguro que o momento malo de golazo de Naya ahora. Seguro que o momento malo de Veravera chegará tamén. O Cangas ten que seguir confiando no seu traballo, no plan de partido, porque un partido destas características son moitos partidos nun. Cada parcial conta e chegará un momento no que Veravera non lle saen as cousas, e aí onde temos de estar para aproveitarnos. Efectivamente, porque vemos agora conseguir conectar co pivote, e gol agora, que importante gol tamén para romper esa racha de Cangas de Veravera, gol de Irati Azcue, terceiro gol na pivote neste partido, que lle dá un pouquiño de aire, porque parecía que Cangas estaba con esas perdas de balón de Veravera empezando a coller confianza, e gol moi importante para Veravera. Sí, sobre todo penso que teñe que ter confianza atrás. Eu é que estou botando de menos un pouco iso, non? Esa defensa rocosa, intensa, de facer golpes francos, porque ao final os erros en ataque onde se solucionan é atrás. Estou vendo que Veravera está atacando quizáis demasiado cómoda, e por aí pasa a solución do Cangas. Moi boa parada agora de Naroa, lanzamento de Iri Augusto. Quizáis a opción de pase con Nerea Taguas, que correu moi ben a línea, pero foi un bo lanzamento. Pero temos diante unha gran porteira que está facendo méritos para axudar o seu equipo con paradas moi importantes. Xoga agora Cangas, Irene Romero, que intenta roubar o balón. Anastasia, 7 metros de Anastasia por acción a Icea Urreta Vizcaya. Está ahora Dani arriscando con esa defensa aberta, 3-3. Bueno, intentando seguramente recurtar un pouco a diferenza de cara ao descanso, pero o que falamos, non? É unha defensa máis aberta, con máis espazos, cada erro individual pode supoñer que se lance cómoda, pero moi ben Irene agora, a ver se o equipo gaña confianza dende estas accións. Mentres veíamos a parada de Irene Ríos, importante que a portería canguesa empece a aportar o mesmo nivel que a portería vasca para poder manterse no partido. Estamos a piques de cumprir o minuto 24 desta primeira metade. Tapería dos Chata, Balomán Cangas 9, Veravera Cubaloia 14. Xoga Nayara con Iria, que se move ao centro do ataque cangués. Iria que volta con Anastasia. Vai a buscar ese desdoblamento de pivote Uxía Fernández. Golpe franco por unha acción do conxunto vasco. Vai sacar Nerea. Uxía no doble pivote. Vamos a ver como se desenvolve este ataque. Mentras levantan os árbitros o brazo de pasivo, conecta con Nerea Taguas. Nova parada de Naroa. Qué importantes balóns están sacando Naroa. Clave no rendemento do conxunto vasco. Estamos vendo como Balomán Cangas non é quen de recurtar esa distancia, pero queda moito partido, casi 5 minutos para rematar a primeira parte.
Apreto Gatañal, entra Soga, Aicea Urrata Vizcaya y para Irene Ríos. ¡Qué parada de Irene Ríos! Muy boa parada, porteira juvenil, que se empeza a entonar, que se empeza a topar. Y ahí vemos como Nayara intenta conectar con Irene Romero, que pita golpe franco o colexiado. O que ten que corregir Cangas un pouco estas cousas, non? En ataque están xogando ben Nerea de lanzar unha acción moi ben xogada, un lanzamento claro, que está moi acertada a súa porteira. Teñen que entender que a porteira rival tamén xoga, está a facer un bo partido, que non poden deixar que eses erros en ataque teñan despois como consecuencia despistes a nivel defensivo. Non indica nada o colexiado agora na penetración de Iria Augusto. Pasos de Vera e volta a empezar para Cangas. Protesta Dani Malvido, non entende a decisión do árbitro. Parece que quedou empañada, pero que paradón de Naroa ese lanzamento de Iria en penetración. Está parando moi ben, creo que tamén Cangas está facendo moito por lanzamento recto e aí Naroa está traballando moi ben a colaboración coa defensa. Penso que teñen que intentar aguantar un poquinho máis o lanzamento, observar un poquinho máis a Naroa e intentar cambiar os lanzamentos, intentar buscarlle pois algunha habilidade, algún lanzamento cruzado. Este, por exemplo, de Nike, un lanzamento cruzado, cambiando coa man ao final. Por aí pasa, están a 4, están dentro de partido, en ningún momento Vera se escapou moito máis disto e teñen que confiar, sobre todo atrás, onde boto de menos a intensidade e a confianza do equipo é en defensa. A ver se estes 3 minutos que quedan enlazan un par de defensas boas e por aí medra o equipo. Golpe franco por Pasos, efectivamente, quizáis o maior debe neste momento de Cangas en comparación aos outros dous partidos, que estivo moi serio en defensa, non deu opción case ao rival e foi o que mantivo en partido por diante todo o tempo. Mentras vemos agora a nova parada de Irene Ríos. Xoga Cangas para poñerse a 3. Busca Iria conectar con Nayara. Non foi que, volta a empezar. Agora é o momento de xogar con tranquilidade, teñen bola para poñerse a 3 despois de moitos minutos, ter paciencia e intentar buscar esas zonas de lanzamento cómodas. Veremos como se desenvolven estos últimos minutos. Moi ben xogado por parte de Anastasia. Moi ben, moi boa acción de Anastasia. Está sendo pola súa potencia, pola súa calidade tamén a xogadora, digamos, agora mesmo referente en ataque, non? Sí, e sobre todo é a que está tirando un pouco do equipo, é a que está asumindo eses galóns, está collendo o balón e buscando superar as súas oponentes e bueno, dándolle confianza tamén ao resto de compañeiras nese tipo de acción. Pois de protagonista Nayara Costas, que vai o seu segundo gol de penalti. 11-14, como ven adiantada Pomar, era importante facer un par de defensas boas para chegarse no marcador antes do descanso e parece que son quen van camiño de conseguilo. Importantísima esta defensa porque agora o equipo está medrando, vemos moi ben pedido o tempo morto, penso eu, por parte de Nelly Carla. Estaba o seu equipo atascado con esa defensa aberta agora que está propoñendo Cangas e o que a dicir, penso que é un momento clave para Cangas nesta primeira parte. Leva 2-3 defensas moi boas, facer outra que lle permita ter posesión para recurtar esas distancias a 2 goles e despois resetear un pouco a cabeza no descanso, que penso que as dificultades están sendo máis propias da nosa cabeza, de que eses erros de lanzamento están nos quizáis despistando un pouco e entender que están facendo un bo partido e que o camiño pasa por saber sufrir. Efectivamente, vamos a ver agora nestes últimos minutos como tiven dispumar, a ver si son quen de recuperar ese balón, de acercarse un poquinho máis no marcador, de resetear a cabeza e que empece a segunda parte, un partido totalmente novo para os dous equipos, pero coa oportunidade de Cangas de seguir achegándose pasiño a pasiño no marcador. Moito tempo, disfrutemos agora do ambiente do Gatañal, desa xente que apoia sin cesar as súas bravas do país. O pabillón está entendendo tamén que é un momento importante porque está apretando agora mesmo a xente, imposible escoitarnos aquí. Xoga balón Vera por mediación de Amaya Eguren
do Antía, qué carácter ten Antía. Aviso de pasivo dos colexiados. Van a buscar o lanzamento. Volve a Mai aí. Ui, que despiste agora de Cangas. Gol da xogadora número 21 de Yune del Campo. Qué pena, porque estaba moi ben defendida a xogada aí con aviso de pasivo. Vai Laura. Sí, houve un erro aí, descontáronse moi ben a xogadora de Veravera atopando ese pase longo aí a súa compañeira, xa no bordo do pasivo. Unha mágoa, pero bueno, igual, mesma paciencia e intentar buscar o gol, queda moitísimo partido. Efectivamente, só o balón Laura Magdaleno. Moi boa defensa agora de Olaya Liceaga, moi contundente, moi dura. Busco 2 para 2 aí Laura, xoga Iria. Están salindo moi ben os impares o conxunto de Veravera, están salindo moi forte, non están deixando unha circulación fluida de balón. Mientras vemos que os árbitros levantan a man de pasivo, hai que lanzar próximamente. Veremos como se desenvolve. Parada de Naroa, o lanzamento de Iria un pouco forzado dende o lateral dereito. Quedan 20 segundos para rematar esta primeira metade. Defensa importantísima de Cangas para evitar que se vayan no marcador, para manter eses 4 goles de diferencia. O Gatañal que apoia as súas rapazas. Atención agora, 7 metros indicado polo colexiado por esa acción de Nayara Costas. Vai lanzar a tempo cumplido. Veremos si Irene Eken de deter ese lanzamento. O lanzamento Yune del Campo, lanza Yune e adentro. 11-16, vámonos ao descanso. Vémonos en 10 minutos para intentar ver as Bravos do país ascender nun momento histórico a División de Honor Plata.
make me dance. You make my heart beat super fast. You lift me up. You make me laugh. Baby, you're the best I ever had. You're the best I ever had. You make me move, you make me dance, you make my heart beat super fast. You lift me up, you make me laugh. Baby, you're the best I ever had. You're the best I ever had. You make me move, you make me dance, you make my heart beat super fast. You lift me up, you make me laugh. Baby, you're the best I ever had. You're the best I ever had.
Bueno, xa estamos aquí de volta para comenzar esta segunda metade. Vai sacar o balón Balonmán Cangas. Vemos que a Dani se lle engade a Felipe Verde, segundo adestrador do conxunto de Liga Sobal do Balonmán Cangas. Protestas do equipo de Vera Vera porque queren dar comezo ao partido. Estamos a piques, como dicíamos, de comenzar. Vemos o equipo que saca o Vera Vera con Naroa destacada na portería. Extremo esquerdo para Aicea Urreta Vizcaya. No lateral esquerdo Elene Vázquez. Centro de defensa para número 10 Irate Azcue e a número 8 Olives Arriegui. Neste lateral dereito está agora mesmo Ainara López e no extremo dereito June Ruiz de Gamba. Por parte do Cangas están xogando agora mesmo se mantense Irene Ríos na portería. Extremo esquerdo para Laura Barros, Laura Madaleno no lateral, Nayara que conecta agora con Nerea Taboas que busca. Non foi quen de superar a defensa central de Vera Vera. Dicíamos que xoga Nayara no centro. Aí está. Ui, non consigue conectar. Moi ben agarrado por... Que ben Nerea tirándose por ese balón. Pelesando cada balón, ¿no? Qué importante vaya a ser esa garra, non dar ningún balón por perdido, porque cada balón puede ser clave ao final para recurtar distancias. Sí, importante este ataque, intentar iso, conseguir gol para recurtar, poñerse a 4, empezar esa segunda parte con outra enerxía, con outra vitalidade de cara a afrontar esta segunda parte, non? Vemos como xoga Anastasia, intenta pinta de brazo, Laura Magdaleno, aviso de pasivo, 2 colexiados. Vai a buscar lanzamento directamente fora de Anastasia, previo contacto que non consideraron os colexiados. Sigue o balón Vera Vera, xoga Ainara López. López no centro, defensa presionante de Balonmán Cangas 3-3, asumiendo riscos. Xoga Ainara cara adiante, conecta con pivote, moi ben conectado, non pita nada o árbitro. O lanzamento de Irate Azcue, saca rápido Cangas, ten que xogar rápido, ten que recortar esos goles. Xoga cunha de máis, aí está Anastasia, que parada de Naroa, que parada, que importante este balón de Naroa. Mientras xoga Elene, lanzamento e parada ahora de Irene. Resposta de Irene Ríos, moi boa parada tanto de unha porteira como de outra. Xoga Balonmán Cangas. Unha mágoa esa acción en segunda oleada, porque estaba moi ben xogada. Aí Anastasia en carreira é imparable, pero está a porteira de Vera Vera nun nivel altísimo neste partido. Laura Magdaleno combina con Anastasia. A piques de perder o balón, tapería dos chata Balonmán Cangas, vai 1 para 1. Laura Magdaleno a xogar co pivote, exclusión para o xogador número 8 Olives Arriegui. Non deu a continuidade o colexiado precisamente por esta infracción. Sí, creo que estivo ben arbitrada aí. A acción eran pasos de Laura, o agarrón por detrás sancionado con exclusión. Importante agora esta superioridade, intentar xogar a ben, coller un parcial de 2-0, sería moi positivo para afrontar a segunda parte de outra forma. Pues ahora Laura, que non foi quen de conectar, pero sí con Anastasia. Anastasia para adentro, gol de Anastasia. Moi ben Anas aí, xogando co amago, parándose. Despois moi ben tamén o lanzamento, non? Observando un poquinho a porteira, creo que falábamos na primeira parte, ter un poquinho de paciencia nos lanzamentos, non deixar que este ambiente, esta presión de querer remontar nos condicione. Ahora, acción. Boa defensa agora de Laura Magdaleno contra Amaya Zoletti. Que perda de balón agora de Balonmán Cangas.
Bueno, outra vez no, o que comentábamos na primeira parte. Penso que aí Irene precipitouse de novo. Está o equipo cunha xogadora máis. Non hai necesidade de querer facer ese lanzamento de portería a portería, que é un lanzamento complicado. Aí o equipo ten que ter máis paciencia, entender que son unha xogadora máis, que teñen que ir recortando gol a gol, que non poden querer recortar estes 4 goles de desvantaxe en 3 minutos. Ten que ter paciencia, ir sumando accións positivas en defensa e en ataque seguir xogando con calma. Estas precipitacións ao final son as que están facendo que non terminemos de engancharnos aí o marcador. Pois sí, queda moito. Vemos agora como se retira a bancada a xogadora número 5 de Veravera, aplaudida pola xente. Ainara López, que se ten que retirar do partido. Bancada, mágoas para ela, precisamos que non se sonada e que se quede no susto cando vai xogar o balón a unha das protagonistas do partido, por non dicir a protagonista nestes momentos, Naroa Zabala, que está tendo unha actuación, como xa vimos comentando, sobresaliente con paradas de moita importancia. Pide máis a súa defensa Anastasia, mantemos a defensa 3-3. Amaya que salva o balón con Elene. Atención que se vai. Parada de Irene, o lanzamento de Amaya. Saca. Sube o balón rápido Laura Magdaleno. Están con varias xogadoras menos. Entra Laura Barros que lle escapa o balón. E parada de Naroa. Que importante era este balón. Non foi quen de agarrada en primeira instancia. Laura Barros. Lanzamento precipitado. Parada novamente de Naroa. Volta a empezar para Cangas, que non consigue salir desa racha de máis 4. Unha mágoa porque estaba moi ben xogada esta transición. Aí escapouse un poquinho o balón. Foi o que fixo que o lanzamento non fora cómodo. E aí Naroa, o que falábamos, nos lanzamentos rectos está moi segura, non? Pero agora está o equipo moi ben. Creo que é o momento de apretar e... Ai, que pena. Ai, que balón, que importante robo de Aicea, Urreta Vizcaya e gol ahora de Aicea. Que balón tan importante, que robo de balón, como se anticipou. De pouco 12-17 no marcador. 3 bolas importantes que non foi quen Cangas de aproveitar. Sigue o partido neste minuto 5 da segunda metade. Xoga o balón por mediación de Nayara, Nerea Taboas. Laura Madaleno 2-2, consigue desfacerse. Golpe franco, que pena porque estivo a piques de conectar. Moi ben xogados a 2-2 con Nerea Taboas. Balón para Laura Magdaleno. Nayara que continúa con Laura. Laura que busca lanzamento, aviso de pasivo, moi ben xogado. Outra parada de Naroa. Saque de esquina para... Saque dentro Curruncho para Uxía Fernández. Que pena, outra parada clave aí nese lanzamento o balomán Cangas. Atención que se desdobla Laura Barros, busca con profundidade Nayara Iria. Están xogando agora Cangas moito de lado a lado e esta defensa de Veravera moi cómoda. Penso que teñen que intentar buscar con máis profundidade, intentar ser máis profundas, buscar máis as penetracións para xerar desvantaxe, non? Que teñan que vir as xogadoras impares as axudas e a partir de aí xerar opcións de lanzamento. Elas están moi cómodas nos cambios de oponente, temos que ser máis verticais, forzarlles a facer máis os cambios de oponente. Paradón agora de Irene. Cando vemos que parada importante de Irene Ríos. Un lanzamento para nada fácil para a porteira, ese lanzamento de Amaya Zolezzi, que non foi que de atopar portería. Xoga Cangas, xoga Tabería dos Chanta. Uxía Fernández. Laura Magdaleno. Iria que intenta conectar con Uxía. Éxito na defensa de Veravera, que sigue xogando. Atención que vai con todo para adentro. Olaya Liceaga. 12-18. Máxima renta do partido para Veravera Escubaloia. E xoga Cangas.
Bueno, creo que Cangas agora mesmo está un pouco nervioso e fora do partido, están buscando demasiado as accións con pivotes, elas teñen unha defensa 6-0 moi pechada, están defendendo moi xuntas, son xente grande e forte, teñen que intentar buscar accións de movelas, non? De facer que as centrais defensivas teñan que subir a 9 metros a tocar para que Nerea poida aproveitar despois os pasos por detrás ou desplazalas aos lados, traer o balón de lado a lado rápido, xogar circulacións de extremo, buscar outro tipo de accións, porque aí no centro están moi seguras e nos están dificultando moito as cousas. Efectivamente, minutos claves para o desenvolvemento do partido. Match ball para o equipo de Cangas, que vai apurar todas as opcións nesta loita polo ascenso, con 23 minutos por diante. Taperíados Chata 12, Veraveras Cualoia 18. Defensa interior, 7 metros a favor de Balonmán Cangas. Pois un pouco o que pedíamos aí, non? Unha circulación de Uxía, unha devolución para atacar despois o bloqueo exterior e unha acción fácil de Nai que consigue 7 metros. De todos modos, estou vendo unha circulación de Cangas un pouco lenta. Estou vendo o equipo lento, non sei se é a fatiga destes días, se é a tensión do partido. Penso que lles está faltando unha marchiña máis para apretar a Vera, non? Está a Vera moi intensa atrás. Quizáis fai falta que subamos un pouquiño esa velocidade de balón e que sexamos un pouquiño máis valientes de cara a atacar. Vamos a ver como se desenvolve o partido. Atención, Irene que intenta robar o balón, incurren dobles, saca Cangas para poñerse outra vez a 4 goles. O público coñecedor da importancia deste balón dá ánimos aos seus. Xoga Iri Augusto, desdoblamento de Laura Barros, vai a buscar Nayara, 1 para 1, robo de balón agora de Elene, que vai a chegar Laura e gol de Elene. Moi boa anticipación da xogadora vasca, que conseguiu poñer o 13-19 no marcador, más 6 para Vera e un respiro tamén para o conxunto vasco. Os que non dan respiro son a grada de Cangas ou a Marea Azul, que sigue animando as súas con todas as súas forzas. Anastasia na búsqueda do 1 para 1. Que por aí é moi difícil ir a Anastasia contra as dúas defensoras centrais, é moi complicado. Ten que haber máis mobilidade do resto de compañeiras. Creo que está o equipo un pouco parado, está atacando solo a que ten o balón e as outras están demasiado paradas. Ten que haber máis xogos sin balón, recibir máis en cadeira e que o balón vaya de lado a lado. Parada de Naroa, o lanzamento de Nayara. Só o balón Vera para encontrar a máxima renta do partido. Sería un +7 para elas. Veremos como se desenvolve este ataque das xogadoras azulonas. Aí vai a Icea, golpe franco por contacto con Iri Augusto. Balón por mediación de Amaya, conecta co pivote, non consigue, recupera o balón Cangas. Sube rápido Nayara. Te parece que vaya a xogar Cangas con 7 para 6 para intentar abrir ocos, un pouco abrir esa defensa que tanto lles está costando. Bueno, é unha boa alternativa, estábamos en ataque moi atascadas Vemos ese lanzamento de Elene que non consigue ver porta. Vai a sacar bueno, Irene. pode ser unha boa alternativa, teñen que intentar tranquilizarse, penso que están ahora mesmo
un pouco nerviosas, que entendan que hai un cambio na táctica de ataque, que saiban que están con sete, adaptarse aí a ese modelo con sete, gol a gol, porque queda moitísimo. Pois vamos a ver se gol a gol consigue achegarse ao marcador. Que boa xogada de Nayara Costas, que golazo da xoven xogadora que pide apoio á súa afección. 14-19 no marcador, 5 goles, 11 minutos desta segunda metade, 20 por diante no pabillón do Catañal neste directo de streaming de Balonmán Cangas TV. Cambio de oponente agora, lanzamento fora de Olaya Liceaga, outra oportunidade para poñerse a 4 no marcador. Xoga Nayara con ese 7 para 6. Vai Laura Magdaleno ao centro, xoga para Nayara que volve. Golpe franco a favor de Balonmán Cangas, levou un impacto contra o corpo de Helene Nayara que se queixa aí dese contacto. Xoga Balón Cangas, vamos a ver que acaba este ataque de Anastasia. Golpe franco, volta a empezar. Como dicías, Bumar, teñen que abrir un pouquiño máis o campo, non, para topar máis situacións rápidas. Sí, ter un pouco de paciencia. Agora con sete cambia un pouco o xogo, non? É de menos mobilidade de xogadoras, o que ten que correr é o balón e intentar ser moi posicional para que a superioridade chegue en base á toma de decisión, non de accións de un para un, senón mover, que a defensa chegue tarde, que se desconte e a partir de aí a topar. Agora xogaron moi ben, cada unha pola súa calle, Madaleno aí que tiña espazo para un, é moi ben xogado, non? 7 metros para poñerse a 4, para volver a apretar coa defensa en 3-3, queda todavía moito tempo, o equipo ten que creer e seguir confiando na súa idea. Pois vamos a ver se é quen de convertir Nayara diante da porteira June Eulacia. Errou Nayara neste balón para poñerse a 4 no marcador. Pero como ti ben dis, Bumar, queda moito partido, estamos todavía no minuto case 13 desta segunda metade. Unha xogadora menos para Vera coa exclusión de Helene e aprieta o Catañal. Xoga sin porteira Vera. Aí vai Uxía que recupera o balón. Non se precipitou agora no lanzamento, volta a empezar Cangas. E aí vai Nayara como coitelo, Laura Magdaleno intenta penetrar. Golpe franco. Quizáis podía ser 7 metros de acción porque estaba dentro a xogadora, non o viu o árbitro. Teñen que ter paciencia, son unha máis, ter un poquinho de paciencia agora, non deixarse facer golpe franco e levar o balón a xogadora libre. Isto que acaban de facer. A Nayara é parada de Naroa. Unha mágoa, é que están facendo lanzamentos moi precipitados, non? Están lanzando moi rápido. E Naroa é unha porteira moi grande que tapa moito espazo de portería e teñen que aguantar un poquinho máis o lanzamento para observala e buscar un poquinho eses ocos, non? Un lanzamento de habilidade, ou buscar un poquinho os bolsillos e buscar outro tipo de lanzamento. Como xoga o balón agora, a ver intentando a penetración. Boa defensa, boas axudas de Cangas, a ver se atopan tamén máis cómodas as xogadoras do Tapería dos Chata. Xoga 2 para 2 aí, lanzamento e gol agora de Amaya Zolezi. A agresividade que está tendo Vera en defensa é un pouco a que nos está faltando a nós, non? Aí, sabendo que están prácticamente en pasivo cunha xogadora menos, está claro que quen vai a asumir responsabilidades é a Maya, e aí non lle podemos deixar chegar a 9 metros con ese espazo e con esa soltura, non? Hai que ser máis agresivas nesas accións. Pois sí, cando víamos o golpe franco cometido a Anastasia Doder, lanzamento e gol de Anastasia. Que gol, que balón tan importante para poñer o máis 5. Xa está todo o equipo en pista. Vera 7 contra 7 no campo, 3-3, defensa aberta de Cangas.
sigue apostando Dani por esa defensa para intentar conseguir resultados. É o primeiro deles para o balón. Moi ben Nayara, non quere correr, quere asegurar cada balón. Vamos a evitar esa irrupción de perdas. E vai a sacar agora Nayara Pereira para seguir xogando do 7 para 6. Nayara con Anastasia. E vai Laura Magdaleno, outra vez con Anastasia. Balón para Laura Barros. Levantan os brazos de pasivos colesiados. Que ben conecta con Táboas e que gol de Nerea Táboas. Vencendo os ánimos de Balonmán Cangas. 4 abaixo Cangas. Os gritos de si se pode no Catañal. Era un pouco que o que estábamos comentando aquí, non? Que Cangas tiña que ter un pouco de paciencia no 7 para 6, deixar que cesa a defensa de Vera a que teña que bascular, moverse, ir a tocar e ao final é por número, é matemática, son unha xogadora menos, ten que haber espazos, ten que haber unha xogadora que quede libre, hai que ter esa paciencia para tapala aí, esa profundidade atrás defensiva, o que falábamos, Nerea aí ten un don para aparecer, fixo moi ben sobre todo no lanzamento, non? Cambiando o lanzamento final, porque Naroa xa estaba tapando ese lanzamento recto, están a 4, hai todavía 14 minutos por diante por xogar, queda moito, teñen que seguir, sobre todo a nivel defensivo. Efectivamente, moita vida por diante ainda para a Feria dos Chata. Aquí, como di o lema do Balonmán Cangas, en Cangas ninguén se rende, como se pode ver aí no fondo do pabillón. Ben sabe disto a afección que non se rinde en ningún momento, sigue apoiando. E veremos como se desenvolve agora este ataque de Vera do conxunto azulón. Sabedor tamén de que cada balón agora pode ser clave para manter a distancia e non facer que o equipo de Cangas se achegue no marcador, non? Sí, seguramente agora era pois esos momentos malos que falábamos que iba a ter Vera, quizáis agora este en un deles, non? É un momento de apretar aquí, intentar recuperar balón, poñernos a 3 que lle cheguen eses nervios, non? Agora moi boa defensa de Cangas e por aí teñen que seguir, a elas está lle custando agora mesmo atacar e penso que é o momento, non? É o momento de apretar. Sí, sobre todo o momento de moi ben defendido agora por parte de Cangas, como ti ben dicías antes, non? É momento de xogadoras como Amaya, é o que hai que ter un pouquiño máis controlado porque por aí pasará todo o xogo de Vera. Aprieta Cangas. Moi ben defendido agora, agora sí se entrega a defensa de Cangas, quedan 3 pases, indica o colexiado. E agora é onde hai que apretar a Maya porque vai ir ela a xogar. Aí está, moi ben. E faltan ataque. E agora é o momento de ter calma, non? O que nos estaba faltando nestes partidos, entender o momento do partido. Volvemos a ter balón para poñernos a 3, queda moitísimo, a xente está apretando, seguir confiando neste 7 para 6, buscar unha acción clara e a partir de aí ir gañando esa confianza que nos estaba faltando. 13 minutos por diante, que pasará? Veremos a remontada do Chata ou a consolidación da victoria de Vera e 7 metros agora. Moi boa conexión entre Anastasia e Nayara. Cambio de portería e volve o lanzamento dos 7 metros. Laura Magdaleno, especialista e encargada da responsabilidade ante June Ulacia. Bueno, está Anastasia agora asumindo o peso ofensivo do Cangas. Está era tirando o equipo para arriba. E o que falamos, penso que agora é o momento clave, non? Este de poñerse a 3. Vera está con dúbidas, quizáis é o momento do partido no que máis inseguras se lles está a ver. E penso que agora é cando temos que apretar ellos aquí con esta 3-3 e intentar recurtar. Se nos poñemos a 2 ou a 1 por aí, cheguen os nervios do equipo vasco e pode haber opción. Moi boa. Vamos agora o robo de Nayara, sigue Iria, chega o balón a Laura, vai Laura, dentro Laura. Ponce Alonso, Balonmán Cangas. Gol, como se entregó Barbañal, qué día histórico para o Balonmán Cangas. Difícil escoitarnos aquí dende a posición de comentarios con todo o ruido que hai no Catañal agora mesmo.
o ambiente é espectacular, está apretando o pabellón, están apretando as xogadoras, o que decíamos, non? Momento clave do partido e por aí é onde temos que estar. Bueno, golazo agora de Helene, un golazo, colocou o balón imposible para Irene neste caso. Pero está o Cangas agora xogando ben, son os mellores minutos do partido, teñen que seguir confiando no 7-6, o están facendo moi ben. E agora queda moito, son 10 minutos, é un partido 10 minutos, ter paciencia e confiar. Un partido novo, cambiou un pouco a dinámica de Cangas, aí vai Anastasia, pide perdón ao colexiado porque se apitara, non subiu o marcador o gol de Anastasia. Me parece que este 7-6 está dando resultado a Dani, ¿no? Está conseguindo máis socos, máis penetraciones, máis protagonismo para Anastasia. Aí vemos como vai a buscar Laura. Bueno, que aí se sente porque ao final da primeira parte unha xogada como esta foi 7 metros. Neste caso consideraron que Laura non tiña posición gañada. Bueno, hai que seguir, están con 7, teñen que ter paciencia. Bueno, está Anastasia agora, espectacular. Unha Anastasia que chegaba a este encontro moi mermada físicamente, estivo toda a semana entre algodóns, está intentando cuidala para esta fase, está deixando todo o que ten na pista. Efectivamente, vemos como aí está con fisioterapeuta, con Lino Asdrúbal, ataca Cangas, conexión para o pivote, 7 metros, arbitrado polos colexiados, balón importante de partido para Vera, 19-21 marcador, o lanzamento Helene Vázquez. Estas son as de Irene, estas son as que saca Irene sempre. Aí tocou Irene, non foi quen de paralo, 19-22 no marcador, xoga Cangas. Que magua porque tocou aí con ese brazo dereito, non foi suficiente, quizá tamén nos está faltando un poquinho desa fortuna, non? Xoga Iria Augusto. Moi bo bloqueo exterior de Nayara, moi boa trayectoria de Iria Augusto aí, moi ben. Está xogando Cangas agora, o 7-6, moi ben. Por aí a Vera está lle costando entender como defender este xogo e os primeiros minutos no partido nos que se les ve incómoda en defensa e agora é cando hai que apretar. Sí, aí vemos como son Vera, moi ben Nayara Aí nese 1-1 da xogadora canguesa. Volta a apretar Vera que intenta o lanzamento e que fortuna contactou Iria Augusto no blocaje, non foi quen de collela Irene Ríos. Unha magua, o que nos está a faltar esa pequena fortuna, non? Estes balóns que se nos estrelaron no pau ou que Naroa sacou, esta fortuna nos está faltando agora, non? Nestes blocajes, nestas paradas de Irene Ríos. Vamos a ver agora o balón a Uxía, parada agora de Naroa. Xogadora importantísima, que importante era este balón, volve a empezar Vera. Que si falábamos antes dos momentos de Amaya, en estes últimos minutos está asumindo Helene Vázquez todas esas responsabilidades, ¿no? Sí, a ver, un pouco que le vamos falando todo o partido, non? A selección de lanzamento, o sea, que nos está custando. Naroa é unha porteira moi grande, esas accións de lanzamento recto tapa moi ben os espazos. Temos que intentar cambiar os lanzamentos e buscar os lanzamentos máis cruzados. Mientras veamos o gol de Yune del Campo. Outra vez máis 4 para Vera. Marca xogada Nayara, Dani mantén el 7-6, xoga Iria con Laura Magdaleno. Momentos de bolas quentes para Cangas, atención, exclusión para número 15 Olaya Liceaga por ese agarrón a Nayara Pereira. Bueno, pois fundamental agora que quedan 7 minutos, esta superioridade numérica, xogadas con claridade en ataque, atopar esas situacións que permitan ter lanzamentos cómodos para batir a Naroa e apretar despois atrás, intentar
pues, conseguir un parcial de 2-0 que nos permita recurtar esa diferencia e entrar nos últimos minutos con un marcador máis asustado. Golpe franco, indican os colexiados madrileños. Soga Laura, unha xogadora máis para Cangas, aviso de pasivo. Vai a buscar Nayara, escapa se o balón a Nayara. A piques estivo de Acero 21-24. Ao final ten unha porteira como Naroa que está a facer a actuación que está facendo, con leva que as xogadoras teñen que asustar máis os seus lanzamentos, non? Quizáis aí Nayara no seu afán de batir a porteira vasca asustou demasiado e escapouselle un chisco o balón. Ui, que golazo de Lene Pérez. Voltaba o máis 5 para Vera. E xoga Cangas con unha xogadora máis para intentar nestes 6 minutos que quedan buscar a heroica. Moi ben xogada esta superioridade numérica, moi ben. Soga pausado, Vera, co marcador por diante, moi ben Antía. Busca Elene esa conexión agora con June Ruiz de Gauna, gol de June, 21-26, a piques de chegar ao minuto 25, minuto 55 deste partido. Ui, agora a precipitación de Nayara, non contactou con Nayara. Balón para poñerse 21-27. Vera, Escubaloia, balón moi importantísimo para as vascas e tamén para a defensa de Cangas, que necesita un marcón, un oxígeno para intentar non desprenderse no marcador. E gol agora de Olaya Liceaga, más 6, volve esa renta a estar presente. Parece que está sufrindo agora Cangas un pouco. Solicita tempo morto Dani, que preto estuvo Cangas de achegarse no marcador, un par de accións que non conseguiron entrar. Sí, Vera volveu ao partido. Creo que un pouco a clave no partido estivo quizáis na experiencia das xogadoras, non? O noso equipo é un equipo moi novo, moi xoven, e iso notouse en certas tomas de decisión. Eses parciais en superioridade numérica, penso que non se souberon xogar ben esas accións cando éramos unha xogadora máis, e por aí eses erros na toma de decisión ou no lanzamento pois fixeron que non terminásemos de recurtar esas diferenzas, pero vamos, hai que seguir pelexando ata o final. Este non é máis que un partido para seguir crecendo, quedan todavía 4 minutos e medio de encontro, e aquí pelexase ata o minuto 60. Efectivamente, aquí se pelexa ata o final. Situación moi favorable para Vera. E veremos como se desenvolven estos últimos minutos deste partido, este broche final da fase de ascenso a División de Plata Femenina, celebrado aquí en Cangas. Volta a comenzar a xogar a Período Chatabaloman Cangas. Marca xogada Laura Magdaleno. Iria que busca a Anastasia. Anastasia nese 1 para 1, intenta conectar adentro, 7 metros. No 25-50, Laura Magdaleno vai intentar poñer o 22-27. Últimos minutos, últimas oportunidades para estar aí dota Períodos Chata. Atención ao lanzamento de Laura, adentro Laura, 22-27. Soga agora Vera, pausado, intentando entrar a Maya. Aí vai. Non, hombre. Aí vai June Ruiz de Gauna, que conseguiu sacar 7 metros. Desde o punto de vista rigurosísimo estes 7 metros.
Que penso ata que se lle escapou o balón a xogadora de Veravera. Vai a lanzar agora a propia Yune del campo, fronte a Alba Mera. Alba Mera, Yune del campo. Lanzamento de Yune, gol. Gol de Yune, 22-28, más 6 no marcador. 3 minutos y medio. Muy costa arriba para Cangas. Juega Anastasia con Iria. Iria va a buscar la penetración. Veis a ser un contacto. Eso a Cangas. Anastasia, Laura, Nayara. Anastasia va ao centro. Iria intenta penetrar. Lanzamento de Iria directamente fora. Bueno, a súa defensa 6-0. Agora está un pouco máis cómoda co 7 para 6. Tamén é verdade que o ir 6 arriba quizáis Cangas abaixou un poquinho os brazos e elas están máis cómodas, pero bueno, hai que seguir ata que acabe o partido, intentar recurtar esa desvantaxe o máximo posible, sobre todo por acabar con un bo sabor de boca, non? Que non empañe un resultado final o bo traballo de toda a tempada. Efectivamente, xa sabíamos que era un premio estar aquí. Esta fase que nos regalaron as Bravas do país foi un verdadeiro placer estar aquí, ver a xente ilusionada non só co equipo da Asobal, tamén con estas rapazas que levan traballando duramente, un equipo moi novo con moito marxe de mellora, e isto non fai máis que empezar. Primeira experiencia co Tapería do Chata, vemos a como a xente de Veravera intenta comenzar a celebración. Nelly Carla lles pide un pouco de paciencia, todavía quedan minutos por diante, 2 concretamente, pero o partido, desgraciadamente para os intereses de Tapería dos Chata, está visto para sentencia. Aí vai Anastasia, perde o balón Cangas, xogará Veravera. Helene, como dicíamos, a xogadora nos momentos claves, cando máis apretou Cangas, foi quen de asumir as responsabilidades, de meter esos goles importantísimos para o seu equipo. Pouco máis dun minuto para acabar o partido. Cancelas, que defende moi ben aí a Yune del campo. Xoga Laura ahora, que roba o balón. Gol de Laura. Últimos 55 segundos de partido. Vai dar por finalizado este sector, esta fase de ascenso a División de Honra Plata Femenina. O gañador vai ser o Veravera Escubaloia. O 23-30 chega o marcador, 45 segundos. Bueno, creo que a fase de ascenso, o ascenso vai non lograr sendo sustos, pois o mellor equipo destes 3 días, non? Creo que o Veravera fixe un partido completísimo, con unhas ideas moi claras, especialmente en defensa, estiveron moi intensas, moi duras. A Cangas custoulle moito superar a súa defensa 6-0, fixeron un partido moi completo e, bueno, sobre todo felicitar as súas xogadoras, non hai que esquecer de onde vimos. Este equipo senior femenino apenas ten 2 tempadas, esta é a súa segunda tempada, están xa xogando unha fase de ascenso. Hai 7 xogadoras en idade juvenil, 4 delas de primeiro ano, ten moitísimo mérito a tempada que fixeron, teñen que estar moi orgullosas, están sentando as bases de seguramente un ascenso no futuro e bueno, seguro que os están tristes, pero mañá daránse conta de todo o que están a facer, de todo o que están conseguindo, de todo o que levan conseguindo estes anos, recuperar fordas para volver a intentarlo ano que ven. Efectivamente. Bueno, Adrián, moitas gracias por acompañarme un día máis aquí neste streaming. Como ti ben dis, hoxe non será a mellor das facianas para estas xogadoras, son moi novas, pero co tempo en frío daránse conta do espectáculo que nos deron nestes 2 días, e sobre todo que hai marxe de mellora. Vémonos a tempada que ven, orgulloso destas xogadoras, destas bravas do país. Vamos a deixarvos coa afección, tanto a celebración de Veravera como os ánimos, os folgos da Marea Azul. Un placer, mirámonos
o ano que ven Jota Pería os chata balonmán Cangas.